Opa, xenteña da boa! Imos para o forno a meterlle o gratín. Pouquinho a pouco despois lle meto tralla, por eso de non consumir tanta luz. Bueno, hoxe vamos facer unha lasaña de batata con queixo, crema de espinacas e noces. Xa veredes, unha virguería, Vale. Opción... No, queremos grill. Quieto. Ai, epa, aí va. Pizza, canto ten este forno, madre mía querida, tío. Grill, aí vai, 230, váleme perfectamente. Imos. Non son tantas cousiñas, Espinacas, temos aí o queixo crema, temos 2 tipos de queixo, 2 ou 3 xemas de ovo que imos usar, e despois para a cobertura, este queixo con este. Ahora vos son un pouco chino, non? Pero cando vayamos facendo a receita, vades caer que é unha moi boa receita. Bueno, o que sí, que é o que lle metemos agora, non? Aparte de ser unha lasaña un pouco extraña por isto de que non leva bechamel, é a batata. Bueno, pois son destes alimentos que xa os temos tamén, e que moitos de nós, pois ainda non sabemos usalos. Cando ten as súas propiedades, está boísimo. Vai tamén moi barata, non é cara, así que parece unha opción cara ayuda para sacar en esta chegou. A ver onde nos consigue o gran Rafa Durán a mellor batata de Galicia. El sabrá que saca a xendiña de Doraemon que dan aí no peto de atrás e que cante Piquito de Oro, que é un piquito de oro. Don Rafa Durán, onde andas, compañeiro? Ola, Xoanqui, amigo, oído no Rosal, chef. Queres batata? Eu levoche a mellor batata, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Batata, que recorda o baile, non? A batata. Aínda que tamén recorda esa canción, que ademais cántase moito aquí no Baixo Miño, esa que di: o único tubérculo do amor, taca, é a batata, é a batata. Unha cabra esta, unha cabucha. Taca, é a bataca, sí, señor. Taca. Xa seguro que cortaron antes, pero bueno, quería facer outra. Boa pola batata, vale? Hasta logo. Vale. Adeus. Veña, Rafiña. El único fruto del amor es la banana, es la banana. El único fruto del amor es la banana de mi ojo. El único fruto del amor es la banana, es la banana. Presento vos a Simón, da Sociedade Cooperativa O Alcouve da Moura. Dixen ben? Sí. No Rosal, O Alcouve da Moura. Encántame o nome. Simón, o chef encargoume que lle levara batata, que non patata. Correcto. Que é a batata? Bueno, a batata ou boniato, como tamén se lle chama aquí, é un tubérculo procedente da zona de Centroamérica, que chegou aquí a mediados do século XVI, coas conquistas de Latinoamérica que trouxeron por aquí o boniato, e foi un cultivo que se estendeu sobre todo no sur da península, aínda que tamén na nosa zona hai vestixios de que se cultivou e bueno, que tamén estivo dentro do que era a nosa gastronomía. Aquí vexo que hai 2 tipos, non? Ou 2 variedades. Sí, aquí temos por un lado o que é o laranxa, que é un pouquiño máis doce que o branco. Temos estas 2 variedades, aínda que despois tamén hai morado, hai vermello, bueno, que non saibamos, non? Sí. Pero estas 2 pois son un pouquiño as principais variedades que se cultivan. Isto, ao mellor nas casas ou nos mercados, é novo, aínda que teña tantos anos aquí en España, é novo, non? A xente non acostuma, polo menos en Galicia, a comelo. Por que será? Sí, polo pouco que estudamos, no resto da península, sobre todo na parte mediterránea, sí que se usa moito, sobre todo no tema de postres e sobremesas, pero aquí na zona atlántica non é tan usado. Ao mellor antiguamente sí que tivo máis uso, pero agora está en bastante desuso, aínda que agora volve a haber un rejuvenecemento do boniato e volvemos a encontralo nos mercados galegos, non? A como vai o prezo disto? Máis caro que a patata? Sí, un pouco ou bastante máis. Anda, o mellor no mercado, pois podemos encontralo entre os 2,50 e os 4 euros, depende un pouco da temporada. Pero un destes cunde bastante, Digo eu que dá para unha familia, polo menos. Sí. Como se come isto? Con que ou como che gusta a ti cociñalo?
Bueno, eu na casa pois acostumo a cociñar sobre todo o forno, con verduras, acompañado tamén de patata, aínda que se pode facer iso, como dicía, de mil maneiras, porque ten moitos usos e o sabor pois é perfecto para acompañar cualquier alimento. Vale, incluso mellor nunha sobremesa, quen sabe. Xoanqui, vale o produto? Claro que vale, hombre, claro. Pois aí cho mandamos, graciñas por atendernos, Simón. A vos. A ti, saúdos e aos teus socios, que están por aí tamén pendientes, e veremos que fai Xoanqui na receita de hoxe, non? Moi ben, veremos. A ver se aprendemos algo, digo. A ver. Agur. Pois é que ten toda a razón, para miles de cousas, para o que queiramos prácticamente, pois tratamos como unha pataca, tárdase en facer un pouquiño máis, ten outro sabor, cambia un pouquiño, pero eu invito a que deixedes pasar este produto para as vosas casas e empecedes a traballar con el. Vale, cocción da batata, uns 30 minutos, algo máis. Agora, como sabemos a cocción exacta? Igual pa a patata, igualiño, un coitelo, espichamos e cando está brandiño e tal, con un espeto, exactamente igual. Sen máis, non vos compliquedes a vida. Para cocela, lavades ben, ou senón así ganacos, auga, chisco de sal, levantar a fervedura, pasar os 30 minutos e xa estemos cocidas. Non ten nada máis. Para facer esta receita é o que precisamos, cocelas. Ben, estas para atrás, que estas caen mañá. Xo teño aquí o que vou facer con elas. Vounas asar ao forno cunha tenreira que teño aí estufada, que xa teño previamente estufada, e vou a mesturar a pataca xa feita ca salsa e a tenreira. Primeiro vou asar no forno, cunhos dentes de allo, aceite de oliva por riba, así en anacos, como vai. Botamos as especies que máis nos gustan e tiramos para adiante. E agora, a parte agora que está cocida, o que vamos facer, bueno, aquí agora, non o vamos facer nós, pero aquí marcamos tamén nun aceite aromatizado e tamén temos medio prato feito para acompañar o que queiramos. Que imos a facer con esta? Imos a machucala cun garfo, imos convertila nun puré e imos a acompañala de 3 ingredientes: sal, pimenta e curry. Un chisquiño de curry. É o que vai dar este toque para arriba para esta lasaña. Bueno, comezamos ben poñendo a cocer as espinacas e poñendo a cocer a pasta. Imos para a villa, cargamos de auga, e ale, as espinacas temos la cocida en nada, pero temos que levantar o fervor, así que vamos comenzar a traballar xa. Aí vai, chega. E para cocer, esta para as espinacas. E esta de aquí para cocer a pasta. A pasta uso tarteira en vez de pota, porque o único que temos que ter cuidado é que se separen as follas, que non queden despois pejadas unhas a outras. Tendo de botar unha a unha, estar un pouquinho pendientes co garfo, por se algunha quere aí arrimarse a outra, e nada máis. E nada máis. Canto tempo? A pasta? Dades ya volto o paquete e pon gramos, tanto, non sei que, tempo de cocción, 7 minutos. 7 minutos sempre se contan desde que comeza a ferver a auga, vale? Sen máis. Listo, listo e listo. Moi ben. Doada a receita, moi doada. Agora, a metade deste queixo vou coller un cunco. Este. A metade deste queixo vai para dentro. Metade un pouquinho menos. Así máis ou menos. Si, así chaja. E agora, isto vai para aquí, que agora nos moléstanos. Isto como vai para o final tamén moléstanos. Pero isto non. Isto para aquí. E collemos as 3 xemas de ovo. Separamos as claras das xemas. Ben, e ben. Aí vai. Lasaña sen bechamel.
Vale. Vale. Segunda e terceira. As xemas mesturamos con as claras, quero dicir. Podemos facer un postre, aproveitamos para facer un punto de neve. Poñeres aí un punto de neve, levantamos un chisquiño de sal, que sempre axuda a levantar. E xa temos para meter, que sei, uns canelos ou facer algo. E senón, con isto, o que facedes é botar un huevo máis inteiro e facedes unha tortilla grande e ca mitad de calorías. Que esa é outra, que agora andamos cuidándonos a línea. Non se me nota a mí moito. Sei. O que pasa é que a min costa moito traballo. Eu son deses que son de hueso ancho. Por eso non adelgazo, porque son de hueso ancho. Estamos involucionados. Vale, veña, batemos estes ovos. Mira que digo con achadas, Culler e garfo. Para aquí. Para dentro. Este queixiño crema. E rompemos. E para dentro tamén, E agora... Vale, quería aproveitar todo, que non me quede nada aí. E as noces, cousa máis sinxela, encántame cando facemos estas virguerías, porque ademais, virguerías, sabes por que lo digo? A mí, a virguería está no padal, porque ao final podes argallar, podes facer, podes inventar, podes crear, pero se non está bo, apaga e vámonos. Entonces, cando usas poucos ingredientes, sacas cousas tan ricas, pois a mí gústame. Veña, mesturamos ben, Unha vez que teñamos isto mesturado, ahora por fricción, sabedes que hai calor, xenera ese calor. Aí donde a manteiga, moitas veces, dice, bueno, derrétese por fricción, efectivamente. Bueno, aquí exactamente igual, con este queixo, xa se vai facendo pouco a pouco. Vedes? ¡Ya estou aquí! Hola, que tal, Isa? ¡Hola, veciño! Como andas? ¿Qué tal? De onde ves? Mira pa aí, Ui, que Tu monte, podíache decir. Mi madre, pero Home. das noces. Tu monte, mira pa aí de onde veño. Esas son as leiras, esas que tes no monte, non? Sí. Carai, pero... No, fiña, son moi boas. O Non froito tes seco. Ai, mira, eucaliptos, xa está. tú. Xa teño algún aquí, sí, xa teño. Bueno, Sí. Adianteime. É que non sei cando vas a vir. Tienes como unha Claro. jaibota, vas e veja aí. Pim, Tal pam, cual. pim, pam. Eu son un alma libre. Eres Eu vou e veño. un espírito libre, sí, señor. Mira, eu agora estou comendo un puñadiño de noces ou de froitos secos todas as mañáns. Agora almorzo froita, que me estou cuidando, Din que as noces que é un superalimento. Aí está, e aporta moita enerxía. Se tes un día cun pouco de baixón, engade Unhas noces. noces ao teu tazón. Viches? Veci refrán. É que és... Oye, que poeta eres, Ti dijabas así, non? Na discoteca e tal. sí, Si oi. tes noces e tal... Calada botaba pouco tempo, xa cho digo. Calada botaba pouquiño tempo, xente? Mira, tes razón. Eu xa o que dixen algunha vez, pero a miña casa tamén. Facemos os cacharros, os reciclamos. Eu me poño a picar noces e os cativos a escollelas. Claro. E despois os cacharros Énchelos. eses que vanse vaciando Sí. e tal, que de cristal, Sí, sabes? sí, sí. Enchemos de noces, despois mel e aí Claro. quedan. Entonces, sabes por que digo eso? Porque o que dá a pereza é coller o yogur, abrir a noz, botar Xa a é noz, botalo, pero xa estás botar o mel, aberta, sí. e despois limpar, porque queda todo sucio Sí, de sí. limpar as noces. Entón dices, boa, ben, paso tal. Pero se tes feito, Sí. eso pasas unha tarde facendo e fas 15 cacharros. 15 cacharreños, eu tamén, Enseguida. Ese xa sería outro bo consello para reciclar. É que os tarriños todos da mel, desta mel caseira, reciclos Sí. todos. E agora teño o café, o azúcar, a fariña, non sei que. Eu tamén. Todos, Ai, xo vin. claro, son O vin transparentes. nas túas redes sociais que poñías todos ali, todo ben É postiño. logo, bichas, eu comparto todas as cousiñas, pero é Todo, verdade. no, pero é Hai moi que chulo. reciclar. Ademais, con boa letra. Claro. Parache esta facer aí a boa letra, sí que o vin ese vídeo. Mira, lasaña. Lasaña? Oye, eu teño anécdota, mira.
Eu perdo de facer a lasaña pola bechamel, Esta vez sin bechamel. A modo. Toma xa. Ai, bueno, daquela esta xa me custa a min, oiches? Toma xa. Pero de todas Porque- formas, a ver, que te pasa ca bechamel? Cal é o Bueno, a problema? bechamel ten que collelo punto, non é doado, É Xoanqui? doado, home. Mira, a bechamel, o truco máis importante de todo, primeiro, é a proporcionalidade. E hai unha proporcionalidade que é moi Claro, doada. pero eu boto ya ollo. Ese é o meu problema. No, ollo non. Ah, 100, vale. 100 gramos de grasa, que pode ser aceite de oliva Ou manteiga. ou manteiga, normalmente Vale. manteiga. Sí. 100 gramos de manteiga, 100 gramos de fariña e 1 litro de leite. E telo. Digamos que a proporción Ai, ideal bueno, é daquela por a mí non me sai. 90-90-1. Si queremos baixar a proporción de bechamel, porque Sí. queremos, por exemplo, para unha lasaña que queremos que non sexa unha bechamel tan consistente como pode ser para unhas croquetas, Sí, queremos sí. baixar, pois baixamos a proporción de grasa e máis de... Ah, vale, pero a- mantémolo líquido. Mantémolo líquido que o leite. Vale. E nosotros facemos pois, 80, 1 litro. Para facela máis líquida. Para hacer máis Guau. líquida, non ten nada máis. A ver, Eu- agora xa llevo collendo punto, pero costoume, E Pois- mira que me enseñou miña nai, que che digo que, a ver, aí como todas as nais, pero fai a bechamel máis rica do mundo. Ai, eso é porque cantas fixeron? A ver, si, Fixeron moitas, a verdade é que moitas. Moitas. E Claro dixen que eu, sí. pois chico, non hai maneira, pois eu non lle collo punto. Ademais, sí. teño unha anécdota, porque fixen a miña primeira lasaña da miña vida, claro, da man de miña nai. Pero que te poñen a facer cando eres máis cativa? O máis doado. Na Entendes? lasaña? Sí, na lasaña, Sí, claro, a claro. montar as plaquiñas, non Argallar sei por que. aí, claro. E ela fixa bechamel, e aí vou, o día que me independizo, e quero facer eu unha bechamel sola, unha lasaña. E chamei aos meus amigos, oi, ides flipar ca miña lasaña, ca miña bechamel. Saiu-me fatal. Que padre, que deute moi espeso. Con algo así, grumos, claro. sabía a fariña. Aí está, esa é a segunda parte do truco. Pois sabíame moita fariña. A parte da proporción, a segunda parte para facer unha boa bechamel, Sí. e polo tanto unha boa croqueta, é cocer a fariña. Hai que pasar, eu paso, non estou exagerando de nada, nada. Paso 20 minutos facendo a Dándolle fariña. voltas. Sen parar, que deixo o brazo, aí na manteiga vou traballando, a lume Claro. moi baixo. Entón, se o fas así a lume moi baixo, vas a conseguir que comece a coller unha cor así un pouquiño máis torrada Vale, a vale, fariña. vale. E xa verás como aparecen uns alumes como a velás. Claro, é que Xa ese é o verás. meu problema. E saiu-me xa che digo, toda chea, que que a casa traballala. chea de amigos, e ao final non había quen comera porque me quedou grumosa. Sobre todo esa que eu notei non moito, porque claro, é que xa che digo, a miña nai é espectacular, e a miña sabía a fariña, e dixen eu, bueno, Isa, chico. xa faremos aquí unha bechamel máis. Vale. Pois De perfecto. verdad, non te preocupes que va a salir daqui desta chebo dicindo eu son a reina da bechamel. Ui, mira isto. Un puré, bueno, Mira, oxe, oes, pinta moi ben isto, faime un favor, xa que estás aquí. Mira, A ver, colle un cunco. Eso é batata. batata. Ten nombre de canción, non? Xa está. Paliala, non? Xa. Paliala. Vamos, mira. Bótame aquí a batatiña esta, así. Ale, xa estou tirando aí por fora. Bueno, pero aquí está todo E limpo. vas, si aquí teño todo xusto antes, pejas unha limpeza que, Dios mío. Home. Me limpan a min e todo. Ven ahora- aquí as gafas a pallar. Tal cual. E agora E a machuco machucar. isto. Veña, xa podía ter tanto falar, ves, xa sabía eu. Pero Bueno, é bueno, verdad. ahora chiscamos un ollo, Xa o tiñamos feito. xa o tiñamos feito. Mira, contaba xa aquí o conto mínimo, xa o máis o refrán, e xa o tiñamos... Vou a cocer estas espinacas. Vale, para adentro. A lasaña que xa debe levar unos 3 minutos, vou ir co garfo agora a separala toda, para que non me queden apelmazadas unhas con outras. Estas espinacas en 4 minutos aproximadamente, xa temos las listas. Isto é unha maravilla, mira pa aí, que ben se dá. Dase Está ben, moi verdad? ben. Ai, está moi Sigue ben machucando. cocidinho. Mira, ahora vamos a botar, mentras estás aí facendo, despois vamos ao mellor potemos unha Sí. pouquiña máis. Un pouquiño de pementa. Non temos sal, así que Está moi botamos ben un chisquiño cocidinho, de sal. mira pa aí. Eso é o que vale. Un chisquiño de sal e o curry. Quédalle moi ben. Un chisquiño de curry. Vale, vale. A mí Moi gusta ben. moito o curry. A min tamén, filla. O curry é máis o Tamén. xenxibre. Sí, mira, un chisquiño así nada máis, ves? Así, Vale. Chégalle. Ala. Moi ben. Que temos que facer logo aquí? Que nos queda? Quédanos esperar a cocer estas espinacas. Vai la pasta. Teño a 9, a pasta que me quedan aquí 3 minutos máis.
machucar isto, oye, axúdasme a chiscar un ollo. Veña, veña. Que eu xa estou medio chosco despois de tanto aprobada. chiscar. Aquí hai que separar isto, ves, Isa, tamén. Sí, que se non pega. Esa é Si non- outra, A mí esta é outra. péganseme sempre. Sabes, por que non estás aquí diante? Se estuveses aquí, hai que estar aquí. Non queda outra. Para que non se peguen, hai que estar E aquí. ilas movendo. E ilas movendo e demais, claro, efectivamente. Tiñen que inventar algo. Parece mentira que tan avanzadas como imos. A ver, xa hai cocidas, xa hai destas que xa veñen cocidas que temos. Ai, que xa monta a lasaña sin pasar por auga, sin Sin pasar cocelas. por auga, sí, Ai, sí, pues sí. esos molan. Están así duras que ao principio coges e parece e dice, esta hai que cocela. Sí. Que va? No momento que se humedece un pouquiño con Van ao ca humedade, forno. van ao forno e xa abranda. Ah, moi ben. Pois a simplicidade é o que nos mola. A simplicidade, sí. Vamos botarlle dous máis, Vale. Ah, espera, que quédame aquí isto. Porque aquí voulle botar tamén un pouquiño máis deste queixo curado. Dous máis aquí. Pero esta Ai, teño, non, hai aquí que xa pelala. botei e botei aquí que vai mesturado con este outro queixo que me queda, vai ir mesturado con ese panrelado. Pero ese é outro conto para despois deste chisco. Moi ben, Unha, veña. dúas e tres. Agora. Temos escoadiña, espinaca e cocidiña. Escoadiña, quitamos a máxima auga posible, vale? E agora, a ver, vamos a facer así porque quero picar un pouquiño, non quero que vaya así. Coller unhas follas que foron enteiras, pero quero picar un pouquiño antes de mesturala. Vai quedar moitísimo mellor. Aí atrás, fixen moi parecido tamén. Unha sen bechamel, así unha lasaña, e fixelo con navizas. Está boísima, eh? Vale. Moi ben. Ven para acá. Adentro. Co queixo, o viño, o ovo, a xema de ovo. Aí está. Vale. Esto me queimando, carai. Agarrei por un ferro. Non pasa nada. Non pasa nada, será por queimaduras, mi madriña. Estuve queimado xa por fora e por dentro, a ver. Bueno, vedelo conto, non? Pois tamén, o día que fagades xa veredes. Oi, pero gústame moito, ai que rico está. Pero está bon, Está moi rico, moi rico. Ademais, é doado de facer, Xa non vos dixo, se colledes as placas de lasaña xa destas que están cocidas, que veñen depois a branda, é montar o chollo, O único que fixemos foi cocer e cocer, nada máis. É unha lasaña de facer rapidamente, sen chollo ningún. Moi ben. Unha, dúas, tres, e a por outro cunco. Teño por cuncos aquí, mi madriña querida. Non vai a ver. E aquí collemos... Isto vamos a retiralo xa para atrás, esta batata que sobroume. Bueno, botei dúas máis, As dúas que tiña aí... Esa deixeina, porque xa me parece demasiado, pero aí añadín un pouquiño máis de sal, de aceite, e listo. Agora, aquí. O queixo relado, curado. Ben. Un chisco de perixel. Así, e esta parte de arriba tamén. Así e así. E veña para dentro. Picamos ben. Aí está, listo. Para dentro. Queredes aquí poñerlle un pouquiño outras especias, un allo en pó, unha cebola en pó, que moitas veces o temos por aí e non sabemos que facer con ela. Para estas cousas van moi ben. Moi ben, moi ben. E pan ralado. Esta vai a ser a cobertura. E fora. E agora a montar.
Aí está. Moi ben. Comezamos. Como me queda ben? Mira, si que... Ai, casi, mira, vai para aí. Bueno, vai así. Montamos así unha con outro un pouquiño, queda perfecta. O tamaño ideal. Ben. Vou facer unha cousiña. Vou con unha pinguiña de aceite de oliva ou de manteiga. Somente unha pinguiña. Así. Polo fondo e polos lados, sabedes? Aseguramos que non ajarre aquí. Cando botamos con bechamel, eso, que sí que queremos que teña un forno de 30 minutos, eso, unha hora, depende de como fagades vos, da igual. Aí sí que, a base de todo, sempre unha capeña de tomate. Cando é a bechamel convencional, unha capeña de tomate, e aí hai humedad suficiente como para que ese vapor se vaya xerando, vaya subindo para arriba, vaya se cocendo toda a lasaña, e ao mesmo tempo xa non temos ningún problema de que se peja ni nada por o estilo. Moi ben. Esto primeiro, quieto. Aí. E con paciencia imos montando, Estou moi contento hoxe. Estou sempre contento, porque además son moi comedoriños, a xente que teño aquí ao redor, moi agradecida. Temos unha norma que aquí nos gusta todo. Todo gustanos moitísimo, unhas cousas máis e outras menos, pero todo. Pero cando falamos de que vas facer hoxe? Croquetas. Oh! Que vas facer hoxe? Unha costeleta de 1,5 kg. Oh! Unha lasaña. Oh! Cando dis lentellas, home, tamén, tamén. Pero, lentellas. Ao final somos como nenos todos, que sí. Ora, chega a época de nada que vai centólogo. Que imos aprender a facer camarón cocido. Bueno, vedes, non? Vedes o chollo, como vai quedando? Isto vai estar de verdade, cara e lludo. As dúas cousas. Bueno, pois así vou montar, vou rematar de montar. Pero así, as capas hasta que nos den, hasta rematar. E despois o que facemos arriba de todo, ahora unha capa deste queixiño con ca verduriña, que nesa... que non le por... que rico! Desta verduriña ca espinaca. Agora, que tedes grelo na horta, unha biza, ida por ela. Ida por ela, por favor. Ben, veña outra máis. Vou a facer a seguinte, vou intentar facer un pouquiño máis fina. A min gústame que a lasaña teña pasta, gústame moito a pasta. Entón, unha lasaña, vale, pode ser con 2 capas, non? Pero se ten 3 ou 4, moito mellor, sabe mellor, Bueno, polo menos a mí. Esta colleme así. Esta colle así. Esta colle así. Ui, por un pouquillo. Esta vai para despois. E seguimos outra capiña e polo menos vamos a facer unha terceira. E despois, ao final de todo, sí que ten que levar unha capa para rematar, unha capa de pasta e o mesturado, que fixemos aquí con queixo, con pan relado e con perexil, sen máis. Que en vez de perexil quede salfábega ou un pouquiño de ourego tamén en seco, estupendo. Vale, e non temos nada máis. E o único que me queda é chiscarvos un ollo, xa veredes como remato. E a outra cousiña, vémonos agora. A receita de batata. Poñemos música de bachata. Cocemos a batata durante 30 minutos. Pelámola, machucámola, salpementámola e mesturamos cun chisco de curry. Cocemos as láminas de lasaña nunha tarteira. Nunha pota cocemos as espinacas, escoámolas, picámolas e reservamos. Nun cunco mesturamos os queixos, as xemas de ovo, as noces e as espinacas. Nunha fonte de forno montamos a lasaña, rematámola cunha mestura de queixo, pan relado e perexil.
gratinamos e listo para comer. Outro xeito de facer unha lasaña sin chicha, nin limoná. Allí, xa vedes, en nada, cocendo dúas cousiñas que non nos leva nada. Hai outra cousa, que eso sí que teño que dicirvos, sobre a batata que esquecinme antes. Eu cocina, pero se queredes un cunco apto para microondas, metede a batata cun chisquiño de auga para que teña humedade no microondas, tapades con papel film, en 10 minutos te dará feita, Se non son 10, son 11 ou 9, depende do tamaño. Aí mirades, non fe falta nin quitar o fil. A través do fil, colledes un espeto e mirades como está a batata e xa sabemos se precisa un minuto máis de microondas, un minuto menos, ou un minuto menos non. Xa non hai solución. Ou xa está. Lo digo porque vos animedes a facer este tipo de receitas e a traballar con este tipo de alimentos. Despois, o de non facer a bechamel, bueno, oye, pois cada un ten a súa... o seu aquel, a lasaña con bechamel ou así con este queixo que está fantástica. Eu, desde logo, vou disfrutar aquí, con meus amigos e amigas deste pratazo. Un biquiño e unha aperta. Ata outro día, chao. Ñam.